Novo golpe contra o tráfico de drogas a pequena escala no Barbanza. Ata un total de 3 operativos distintos levados a cabo pola Garda Civil de Boiro permitiu a detención de 4 persoas e a investigación doutra. Todos eles son vellos coñecidos das forzas da orde por delitos similares. Nun destes operativos, os axentes do Instituto Armado sorprenderon a un dos prendidos en plena acción de venda da cocaína. Interviñéronlle 2 doses desta droga e diverso diñeiro en efectivo. Noutro dos operativos levado a cabo en Rianxo, os axentes conseguiron tamén facerse con 50 doses de cocaína, unha de heroína e unha cantidade significativa de diñeiro en efectivo. No último dos operativos, a Garda Civil logrou tamén intervir unha gran cantidade de haxix e marihuana. Fontes do Instituto Armado destacaron tamén a importancia da colaboración cidadá, destacando a vitalidade das canles de comunicación establecidos para unha labor máis efectiva na loita contra o tráfico de drogas na comarca.